A sede da UNED acolleu este venres o primeiro día das xornadas de comercialización agroalimentaria, nas que se analizan os aspectos clave do mercado do porcino. Na sesión inaugural participou o conselleiro do Medio Rural, que apostou por seguir mellorando na comercialización. Temos que continuar, temos que seguir sempre mellorando o ámbito da comercialización dos produtos, abrindo novas vías para chegar ao consumidor. A carne de porcino é a principal carne que se produce en España, non tanto en Galicia. En Galicia se produce máis carne de ave que de porcino, pero sigue sendo unha producción importante tamén, por suposto, en Galicia. E, polo tanto, hai que abrir novas vías, hai que abrir novas, digamos, novos destinos para o produto para poder seguir vendendo, para seguir producindo cada vez máis e para poder defender os produtos. O certo é que España é o segundo productor de gando porcino da Unión Europea e o quinto a nivel mundial. O país posúe unha alta capacidade de producción, pero depende en gran medida da importación das materias primas. Para axudar o sector, que está en crise dende o 2007, a Administración Galega aposta pola valorización do producto final. A tipificación de produtos tradicionais, como pode ser o lacón, como pode ser outros produtos que xa ten unha dimensión geográfica, como pode ser outros produtos que aspiran a tela, sobre os cales vamos a traballar, como é o xamón, como é o chorizo de Galicia, que pode permitir a esas producións que se fan dunha maneira máis tradicional atopar nichos de mercado. Samuel Juárez tamén destacou o traballo na diversificación e innovación tecnolóxica, así como a aposta en valor de produtos como o porco celta en perigo de extinción.